Cantarte ei, manifesto a acción no día de Rosalía. Manifesta que escribe, escribe, escribe. E a escritura é unha acción. Manifesto eu que escribir ela así no seu tempo é unha acción contra os grillóns da escravitude. Libre o seu pensamento. Manifesta o poema, o espolio dunha perenne miseria. As violacións, a roupa de cote puñeron mentiras. A injustiza social, sin abrigo, tembra. Os desafiuzamentos embargaránnos todo. O abuso laboral, que se embargo pambos ganan, dádeslo envolto en veneno. Os éxodos, en errantes hordas, do 19 ao 21. Manifesto eu que un poema coas palabras da lingua que eu falo, que non é aquela que bastardean nas máis ilustradísimas provincias, aínda hoxe é un manifesto. A miña infeliz patria, tan desventurada. Aqués que ten fama de honrados na vila, Galicia, ano 2017, 82 agresións sexuais. Raposos de sangre maldita, Galicia, ano 2017, 6.436 denuncias por violencia de xénero. Vendeume a xustiza, manda, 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 facto rabaño, dun golpe. Manifesta a acción, o poema. Na xa bella varanda un corpo fala, arrima o seu seo e no frío da reixa tatúa incisións, traspasa as nosas carnes. Estas migallas de liberdade, alertou. Tenteámonos, complacentes, os rostros que nos cegan.